Augas de Galicia financiará íntegramente a reforma e mellora da capacidade da Edar de Noia a través dun convenio co Concello que será o encargado do mantemento e explotación da depuradora unha vez acometidas as melloras. A actuación contará cun investimento de case 3 millóns de euros que permitirá optimizar o rendemento da planta, así como a instalación de novos equipos de desinfección máis eficientes, poñendo fin aos problemas de vertidos que viña registrando. Contempla, ademais, unha serie de melloras non só a nivel técnico, senón tamén estrutural, cunha intervención no propio edificio en a cuberta. Unha vez autorizado o investimento no Consello da Xunta celebrado esta mañá, a intención da Administración Autonómica é licitar a actuación antes de fin de ano, co obxectivo de poder iniciar as obras ao longo de 2023. Contan cun prazo de execución de 13 meses.